Carta verde loureiro, deixa clarear a lúa. Aparta verde loureiro. Estás no lugar de Fiobre, parroquia de Moruxo, cuxo centro social está dedicado a Filomena Dato Muruais. Para coñecer mellor a esta escritora e intelectual galega, podes pasear até o fermoso Pazo do Curro. Filomena Dato nace no 1856, en Ourense. Pouco se sabe da súa vida, pero sí que pasa longas tempadas de repouso e inspiración neste espazo. A súa amada terra das Mariñas aparece en moitos dos seus poemas. Neste pazo cultiva a amizade con algunhas das intelectuais máis sobranceiras do momento, como Sofía Casanova ou Emilia Pardo Bazán. Participa dos faladoiros da época e escribe en moitos medios como El Heraldo Gallego. É membro da Real Academia Galega e pioneira no uso do galego na escrita, sendo a segunda autora en publicar na nosa lingua só despois de Rosalía de Castro. Destaca tamén pola súa defensa dos dereitos das mulleres. No seu libro Follatos recopila 45 poemas de denuncia contra os estereotipos de xénero, escritos na liña do romanticismo. Defensa das mulleres é un dos seus poemas máis premiados. Filomena Dato goza de moito recoñecemento en vida. Fina en 1926 e foi despedida no Camposanto de Moruxo, en Bergondo, coa presenza de destacados membros do panorama político e cultural galego. Bergondo en feminino divulga a súa figura por ser pioneira na defensa dos dereitos das mulleres e no uso do galego na escrita.